Boiro dá a benvida á primavera con Maio Vintage, unha adaptación da Festa dos Maios que abre o calendario de eventos ao aire libre. Será o día 2 con diferentes escenarios ao longo da Rúa Peonil, na que as propostas culturais mesturaranse cos numerosos postos no mercado. Están abertas as inscricións para os puestos. O ano pasado tuvemos alrededor de 75, 78 puestos na calle Peonil. Tuvemos que ir medrando porque cada vez había máis xente que quería vir a expoñer aquí as súas obras, as súas cousas, ben sea pois de roupa, de manualidades e incluso, bueno, sempre colaboran en este día Ámbar, que fai, bueno, pois con unha pequena obra durante o longo do día. E despois o que temos é dividida a Rúa Peonil pois con diferentes tipos de música ao longo de todo o día e involúcranse pois moitísimo comercio local, por eso está aí o AVE e despois tamén a hostelería. Este ano colabora na organización o colectivo de voluntariado Turbina, que anima a veciñanza a participar no evento, acudindo ademais con vestimenta inspirada nos anos 30. Este ano, o voluntariado de Turbina Especial colabora na organización do Maio Vintage aquí na Vila de Boiro. Principalmente imos a distribuir os lugares dentro de toda a Rúa Peonil onde se van a colocar as entidades colaboradoras cos seus postos e tamén os escenarios para os concertos e outras actividades e tamén o mesmo día estaremos varias persoas dispoñibles para a necesidade que teña calquera persoa no momento de poderlle axudar. Faremos ao longo do día o Maio colaborativo, unha festa tradicional galega e ademais faremos os obradoiros para os rapaces. Os interesados en montar un posto aínda están a tempo de inscribirse a través do enderezo electrónico ideasamoreas@gmail.com. As bases xa están dispoñibles na web municipal.